O texto que vou ler de seguido é un fragmento de Mito e realidade da Terra Nai, de Roz Carballo, que a consciencia que teño eu do primeiro ensaio lido e que me fixo reflexionar sobre a identidade galega, pois que eu creo que tiña daquelas uns 14, 15 anos, ou menos, 13, porque leino en Zamora. Os galegos somos un dos povos que máis intensamente sinten a nostalgia da terra nativa. Certo que a nostalgia da terra nativa é condición de todos os humanos. Todo home ten soidade dos seus eidos maternos, anela voltar a iles, e, sobre todo, cando a faterna das diarias angueiras e os lixumes da vida amontoan nin demasiado acedume, quédalle sempre a confortamento de pensar que o recanto onde naceu garda para il un abeiro seguro. Mais, dentro desta condición xenerosa do home, os galegos homes, xunto cos portugueses, e tamén os suizos e os rumanos, homes de tan especial tendencia nostálxica que chega a sorprender as xentes.